Arousa Pontevedra, día a día. Con Puri González e Alba Piñeiro. Unha e seis minutos da tarde, seguimos en Arousa Pontevedra día a día e imos quedarnos nos próximos minutos en Poio para falar co seu alcalde, Luciano Sobral. Hola, que tal? Bo día. Hola, bo día. Bueno, acabou o entroido en Poio ou aínda continúa? No, a verdad que aínda queda hasta o día 25, se non me mal, no, sí, hasta o 25 aínda temos diferentes actividades ao longo de todo, de toda a semana, do que queda de mes e de todo ao longo de todo o concello, sí. Ainda aí acabará, como digo, día o sábado co enterro do galo. Mm-hmm. Sí, porque Poio ten un dos entroidos máis longos da comarca, porque ten un montón de actividades en todas as parroquias, ¿no? Bueno, non sei se, non me atrevo a decir se é o máis largo, que sí está claro que prácticamente aquí o mes de marzo está todo cheo de actividades, dado que, claro, nas cinco parroquias existen diferentes actividades, tanto de colectivos sociales como do propio concello, e eso o que fai é alongar o entroido pois durante que prácticamente todo o mes. Mas que nada tamén por non interferir coas actividades que fan os distintos concellos, os distintos colectivos, asociacións e asociacións e entidades sociales que fan distintas actividades, ¿no? Bueno, pois ximos falar, alcalde, de algúns temas de interés para os veciños de Poio. Empezamos por unha iniciativa que aprobou onte en Xunta de Goberno o Concello para mellorar a accesibilidade de beirarrúas e pasos de peóns na PO 308. En que tramos se pretende realizar esta actuación? Bueno, vai prácticamente en toda a PO 308, entre o límite con Pontevedra e o límite con Sanxenxo, e por tanto afecta un pouco as cinco parroquias. Son actuacións moi puntuales, dado que, bueno, nos esa carretera entendemos que entendemos sempre, e así foi, que é unha carretera de competencia autonómica. Sin embargo, a deixadez da Xunta en actuar en esta estrada, pois lévanos a tomar medidas por parte do concello. É penoso que o concello teña que ser o que invirta en esta estrada e a Xunta non faga absolutamente nada nestes últimos anos. En calquera caso, as actuacións van a ser no entorno máis urbanos, nos entornos máis urbanos, de tanto de Raxó como de Sameira, de Combarro, da parroquia de San Xoán, e sobre todo na zona máis urbana da parroquia de San Salvador, é dicir, no que se entende desde a gasolinera, prácticamente de aquí de Poio, onde está o cementerio de Poio Pequeno, hasta o límite con Pontevedra. Aí son as actuacións máis importantes que se fan. Son actuacións que teñen que ver con facer accesibles as beirarrúas, mellorar os pasos de cebra, tanto a iluminación como a súa, bueno, visibilidade, para que sean máis visibles, e tamén, por suposto, a accesibilidade dos propios pasos de cebra co as beirarrúas. Uh-huh. É unha actuación que vai a algo máis de 100.000 euros, pero que consideramos que é necesaria, ¿no? En todo caso, todavía debe recibir aprobación do Goberno da Xunta, ¿no? Bueno, sí, é unha cuestión formal, porque o que o proxecto xa teñen conocimiento dele, xa se fixo de acordo cos criterios da Consellería de Infraestructuras, de que da Delegación de Pontevedra, o cual en ese aspecto non vai haber problema, é simplemente unha cuestión, o que falta é unha cuestión de darlle trámite, que tan pronto tenemos o proxecto aprobado, o concello xa aprobou, agora temos que remitir a Deputación para que lle dean o visto bo, dado que vai dentro do capítulo de fondos deste do plan concello. Concello, sí. Sí, entón, bueno, pois aí xa, unha vez que teñamos eso, o siguiente paso será pedir a autorización autonómica, pero bueno, temos xa, digamos que o proxecto se fixo de acordo cos criterios da Consellería, co cual
non temos, non vai haber ningún inconveniente, ¿no? Decía o agora alcalde que bueno, esta actuación se vai realizar con fondos do Plan Concellos. Que outros proxectos ten en mente este ano o Goberno de Poio para executar con esta iniciativa da Deputación? Bueno, pois pues temos aprobado xa algúns e non nos queda completar o que son os fondos, bueno, a línea 3, que era o tema de personal, dos 30 empleados que nos toca durante o ano 2017, pois estamos xa na fase de selección, é dicir que antes xa se seleccionaron algúns, ou se estáse con proceso de selección de outros traballadores. Na línea 3, que é o de pago de facturas atrasadas do ano anterior, pois tamén se foi aprobado, e na línea 1, que é inversións, pois temos unha serie de proxectos xa aprobados. Un deles é o que acabamos de falar, antes tamén se aprobou a mellora das infraestructuras de agua, saneamento e dos servicios básicos, e máis do pavimento da rúa Benigno Esperón. Aprobouse tamén a compra dunha limpia playas e máis elementos para o gimnasio da Seca, e hai outros dos máis que se aprobaron, tres que se compraron xa fai 5 días, pero ahora mismo non os teño en mente. Uh-huh. Entón, sei que estes tres ou catro que aprobamos esta semana, temos aprobado outros dous, e agora nos quedan para completar os fondos que estamos traballando en outros dos proxectos. Básicamente son proxectos de mellora dos servicios, de reposición de firmes e, bueno, e algún equipamento, como son estes equipamentos que acabo de decir, tanto limpa playas como os equipamentos para o gimnasio municipal. Falando aínda de infraestructuras, alcalde, a Ponte da Barca é unha vía de acceso importante para Poio que comparte con Pontevedra, na que ambos concellos están a falar estes días da posibilidade de establecer un único sentido. Cal é a proposta de Poio? Bueno, non sei, temos que dicir que, con respecto a eso, primeiro deixar claro que é unha infraestructura que depende da Xunta de Galicia e de alguna maneira, esperaremos a Calea, que propostas ten a Xunta para esa pasarela que está en mal estado e para o que a ponte en sí, non? Non é unha competencia nosa, por lo tanto, tampouco podemos interferir no que pode na opción ou na proposta que faga a Xunta. Esperaremos a ver que opción plantea a Consellería e, en base a esa opción, estudiaremos. O que sí temos que dicir é que nós, xa desde o ano 95-96, cando se plantearon unha serie de infraestructuras naquele momento, cando se plantearon a Xunta e tamén cando se estuvo traballando na redacción do plan de ordenación, houve unha serie de infraestructuras que, con respecto ao que son os viales, que algunhas delas se executaron, foron propostas que fomos facendo, como foi o acceso sur á autopista, como foi o acceso norte que hai para a parte de atrás do mosteiro. Dentro dese paquete da nosa proposta estaba tamén unha das que ainda non se cumpliu. Eu creo que por unha deixadez por parte da Xunta de Galicia, porque para nós era vital e sigue sendo. Nos non deixaremos de pelexar porque se construía o vial do Abao, que naquele momento, cando se planteou, a Xunta fixo o proxecto, incluso declarara, sendo o presidente o señor Fraga de Ibarne, pois o declararan como de interés público, e eso quedou aí nun queixón da nova Xunta, e nos esperemos que eso sea unha realidade, porque ademais creemos que é un vial de futuro para apoio. Uh-huh. E eso levaba unha serie de actividades, unha proposta máis, que era a remodelación do nudo de bombeiros e a construcción da ponte das correntes. Moi tardelas, é certo que se foron executando, e nos, desde logo, como son infraestructuras que dependen da Xunta de Galicia, tanto o vial do Val como do Ponte da Barca, pois a nosa proposta en este momento sería pelexar por esas dúas melloras, que se faga o vial, que se faga esperar a ver cal é a proposta que fan, e en base a esa proposta estudiaríamos. Uh-huh. Daríamos unha opinión, dir do concello.
Sí, alguna proposta para ou alguna opinión para a suxerencia máis ben, non? Bueno, vamos a ver, noso que como suxerencia, noso que temos claro que a Ponte da Barca necesita un acceso peonil que mellore a situación actual, é dicir, hai moitos veciños de Pollo, de Pontevedra evidentemente tamén, pero nos velamos por nosos veciños, hai moitos veciños de Pollo que ven dificultade en cruzar de maneira peonil a Ponte da Barca, e é certo, un día de temporal, un día de choio a cruzar a ponte andando, pois é un problema. Uh-huh. De feito, incluso hai ciudadanos que a hora de instalarse en Pollo, de buscar vivente en Pollo, pois moitas veces a dificultade de cruzar a ponte pois o ven como un problema, non? Entón, nos pensamos que hai que ir a unha opción que mellore, desde o punto de vista peonil, a accesibilidade hacia de un lado a outro da ría, non? De un lado a outro do río Lérez. E que iso, a solución é mellorar mediante unhas pasarelas cobertas, non sei técnicamente como se pode resolver. Pero, dende logo, unha opción hai que definir. E nós o que pensamos é que posiblemente o mellor sería poder ampliar a ponte, se fora posible, que non sei se o é técnicamente, e facer unhas beirarrúas decentes, cobertas, amplias, para que a xente pudera caminar. Uh-huh. Se eso non é posible, pues, posiblemente, a larga, habrá que pensar en facer a ponte dun sentido único, que iso permitiría ter unhas beirarrúas decentes e cobertas. Uh-huh. Pero nós, dende logo, para chegar a ese punto, pelearemos porque se construía o vial do Vago. Eso para nós é fundamental. Bueno, e tamén estes días, alcalde, falouse en Pollo, da Illa de Tambo. O pleno do pasado mes abordou unha iniciativa da concelleira Silvia Díaz sobre a situación da illa. Que foi o que se acordou finalmente? Bueno, acordouse reiniciar as reunións da mesa de traballo que se creou fai 2 ou 3 anos. Crear unha mesa de traballo tanto cos grupos políticos como cos colectivos sociales do Concello e reclamar que esa illa se convierta nun espacio de libre acceso, evidentemente sempre con garantías e con control. Nos tamén non estaríamos moi de acordo que eso non tuvese, que fose terra de nadie, non? É dicir, que a illa tuvese un control. A nosa opción sempre foi a do Parque das Illas Atlánticas e seguimos pensando que é a mellor opción. Non obstante, estamos abertos a calquera outra posibilidade. Non se defendemos as Illas Atlánticas, pensamos que é a mellor opción pola estrutura que ten a propia illa, en canto a financiamento, en canto a personal, en canto a personal tanto laboral como técnico, para poder garantizar unha boa, un bo cuidado da illa e tamén un bo servicio de cara aos cidadanos. Uh-huh. O Parque das Illas Atlánticas ten unha estrutura orgánica que permitiría que esa illa pues, tuvese o seu personal, estuvese cuidada, pudese ser accesible, e iso para nós creamos que é a mellor opción. Ninguén duda, ninguén pon en duda que a illa está en Pollo, que está territorialmente en Pollo, o que falta agora é poñela nun espacio ou nun espacio de uso que permita pois que a illa se recupere para o uso dos cidadanos, non? Uh-huh. Imos agora abordar, alcalde, dúas propostas ou dúas iniciativas do Partido Popular que, bueno, en principio recolle a preocupación dos veciños polos espacios de estacionamento para vehículos ubicados nos arredores da Praza da Granxa. Porque parece ser que estes estacionamentos están só para servizos e cun máximo de tempo, non? Efectivamente, nós queremos que é a mellor opción. Non entendo a proposta do Partido Popular, porque realmente cada vez as propostas que fan entendo ao menos. Vamos a ver, non sei, hai unha serie de servicios que, como pode ser a farmacia e caixa de ahorros e demais, e o que pretendemos é que ese sistema, que tamén xa o hai no resto do municipio e que funciona, por certo, de maneira moi aceptable, que unha persona que poida ir a facer un servicio, un trámite, farmacia, ou un trámite a Caixa de Ahorros, pois poida ter
un tempo, que son esa media hora, e tamén durante un tempo, a mediodía hai un tempo aí que se corta, e a noite tamén se son espacios libres, a partir das 9. Pero creemos que este formato, esta fórmula que estamos levando a cabo, está funcionando moi ben no concello, e se está facendo na Plaza da Granxa, é o mismo sistema que existe en outros lugares, como pode ser en Combarro, como pode ser en Rochó, como pode ser na Barca ou en Andorique. Es decir, dado a dificultade de ter un 100% de poder cubrir as plazas de aparcamento, pois os servicios pois funcionan. Si a xente ten esa media hora para facer os seus trámites, pois ten que retirar o coche, claro. Bueno, e por outra banda, o Partido Popular manifestaba estes días que ía solicitar ao goberno local a renovación integral do Parque Infantil da Reiboa, porque como está este parque, alcalde? Bueno, o Parque de Reiboa é un parque que está aceptable, está en boas condicións, o que si é certo que se queda pequeno. Nos temos solicitado un proxecto a raíz de presentar o proxecto da solicitud que fixemos a unha línea de subvención da Xunta, pois tamén surgiu curiosamente a pregunta, non? Pero bueno, en calquer caso, somos conscientes de que necesita unha ampliación, dado a afluencia de público, de ciudadanos, de veciños e de nenos, por suposto, que disfrutan do Parque da Memoria, do Parque da Reiboa, pois temos presentado un proxecto, xa digo, nunha línea de subvencións para espacios públicos que sacou a Consellería, que consistiría en crear un novo parque con novos elementos ao lado do que hai e tamén unha tirolina. Eso daría un espacio máis amplio, con máis elementos de xogo e con máis espacio para disfrutar, ¿no? A tirolina para nos o éxito que ten a primeira que se fixo no parque de Costa Giral de Finourido, pois demostra que é un elemento pois que os rapaces disfrutan moito. E aí é o que pretendemos para o Parque da Seca. Bueno, está presentado na Consellería, si é que é unha subvención queremos que a consigamos, e se non temos a Consellería, esa subvención, pois a idea é incluir nos novos presupuestos a unha partida para ampliar ese parque. Decía, alcalde, xa para ir rematando, o Concello de Poio tamén pretende comezar iniciativas pensando no emprego, pon en marcha un proxecto denominado Senda 2017 para mellorar a empregabilidade. En que vai consistir, así a grandes rasgos? Bueno, eso xa se lee, xa é o segundo ano que se fai, o que se trata é de as persoas que participan no proxecto, pois facilitarlle un pouco, pois, no sentido de orientar a novas fórmulas de traballo, a lo mellor se están nunha actividade que levan tempo en para, pois buscar outras posibilidades, é dicir, vai un pouco enfocado a novas expectativas, incluso pois ser autónomos, ter iniciativa para crear algo. É unha actividade máis formativa que garantizar de entrada un empleo. Un traballo. Pero bueno, unha cousa leva a outra, non? Claro, exactamente. Non, a veces pensa que xa non ten salida e a mellor pode topar, pues, digamos, unha luz para poder encontrar un camiño, non? En canto a poder montar un pequeno negocio autónomo e buscar vías de empleo para outros sectores que non son o del. Bueno, e aí é do que se trata, de formar e buscar axudar a través da Axencia Local de Empleo, da nosa traballadora de empleo, pois poder buscar, axudarles a buscar un novo horizonte que poden encontrar a esta xente que a veces se ha chegado a unha edad ou incluso xóvenes que non ven salida, pois axudarlle a buscar a salida. Os momentos non son os mellores, pero bueno, no que se trata é de poñer un granciño de areia aí para que esta xente que participa no programa poida encontrar unha luz. O do ano pasado eu creo que foi interesante, houve xente que ven con ganas de novo a participar, e iso é o proxecto, non?
Bueno, pois, Luciano Sobral, alcalde de Poio, moitas gracias por dedicarnos estes minutos. Un saúdo e moi boa tarde. Gracias a vos e hasta a próxima semana. Exactamente, hasta a próxima semana. Hasta logo.